Bos días a todos. Estamos aquí hoxe para iniciar un trámite coa representante da UNESCO para ver se podemos darlle un empurro máis a este conservatorio. un conservatorio que traballa pois, cos mesmos objetivos que tenga a UNESCO, que é pois, a paz, a igualdade, e, eh, traballan con moita sintonía. É a verdade que é un conservatorio moi implicado, que ten unha xente que se implica moitísimo. Entón, pois, intentar axudarles un pouquinho máis e, eh, Oxe, veu un... Acompáñanos aquí de boa vontade para ver se se pode pois, conseguir e tramitar que sea da UNESCO. Eu represento unha organización internacional que comprende na actualidade máis de 10.000 escolas en todo o mundo e de todos os niveles educativos incluindo as escolas específicas como poden ser as aulas municipales de música, os conservatorios de música, as aulas artísticas, todo é un compendio porque a UNESCO promove desde esa organización internacional que se chama Rede de Escolas Asociadas a UNESCO, promove tres elementos claves que son desenvolver un ensino de calidade, un ensino equitativo e un ensino creativo. Entón, forma un compendio onde miles e miles e miles de vontades se aunan para transformar as nenas e os nenos que van a transformar o mundo, ese é o último objetivo entón, a proposta de que o Conservatorio de Música de Redondela se sume á nosa rede para non ser un privilexio cada vez que unha aula de música, unha escola de música, se suma porque a música é a linguaxe internacional máis intercultural e que crea máis vontades de cooperación internacional e de cooperación nacional. E, polo tanto, estamos encantados que eles queran formar parte da nosa rede, de que formen parte da nosa rede é un proceso, é un proceso burocrático como en calquera organismo internacional, hai que realizar unha serie de solicitudes, presentar un proxecto que aúna perfectamente cos ideales da escola, non hai problema en eso. Esta escola ademais ten unha dos grandes piares da rede, que é a cooperación internacional. Non somos un organismo internacional e o feito de que a escola en si sí mesma, en sú orixen, xa teña Todas as relaxións internacionais pois, é un elemento a sumar favorablemente. Nos temos experiencia con poucas escolas de música no territorio do Estado Español, pero con moitas fora do Estado Español. Eh, traballamos moi directamente co Conservatorio de Música de Pontevedra, o Manuel Quiroga, que é membro da rede desde faianos con a escola a escola de música municipal de Teruel, que está ansioso de que Redondela entre para establecer relacións, teño unha mensaxe do seu director Antonio Cibera que vos está a esperar ah, para o primeiro intercambio, está aí xa disposto están as Escolas de Música de Santa María de Zaragoza e o Conservatorio de Música de, da Línea da Concepción. É eh, un proxecto que, que levo un ano máis ou menos eh, pensando en il, xa te llemos falado, que pasa que, eh, bueno, sempre hai moitas cousas que facer, como, como vos ben sabedes, e as cousas van se posponiendo, pero, bueno, eh, eu teño unha enorme ilusión, creo que vai a ser moi positivo para a comunidade, de logo para os alumnos, porque o feito de que decía Margarita nos a nivel internacional, pois temos a sorte de, de ter un certo reconhecemento, eh a prova é pois o rector da Universidade das Artes eh, de Tilburg que, que estuvo a visitarnos e, e bueno, pois eh, nos queremos seguir traballando nesa línea e se é posible pois dun xeito máis doado que eu creo que ese eh, que o vamos a, a ter máis máis doado pois unha vez que pertenezcamos a, a, rede de escolas eh, por suposto que me fai ilusión o Taruel, o de Taruel como todas estas cousas ahora o máis inmediato que estamos a, a, a organizar é o viaxe a, a Roma que nos recibe o Papa en, en, en marzo y, y bueno, continuaremos traballando en esta línea, o conservatorio va a continuar trabajando en esta línea dándolle oportunidades a todas aquellas inquietudes dándole salida a todas aquellas creatividades, a, a todo esto que se está desarrollando en esta vila que parece que, que, que no se ve pero que desde luego que, que teño que decir que en moitos casos pues está siendo pues, un referente para otros alumnos da nosa comunidad ten moito que ver co co ánimo desde o concello, desde o equipo de goberno, eh de dar un paso máis para prestixel Redondela a través do Conservatorio de Música de da Vila. Eh, a mí me encanta me, pois, pues, o optimismo e o entusiasmo con que a representante da UNESCO pois, pues, estuvo facendo a súa exposición, porque é certo, eh, dar pasos neste sentido, cando falamos de potencialidade, cando falamos de equidade, cando falamos de creatividade, o Conservatorio de Redondela, pois, pues, eu creo que reúne todas esas características. Eh, bueno, estamos dando pasos para que ese prestixio que nos estamos tendo a través da, do, da, do conservatorio a nivel eh, musical, bueno, pois se vayan consolidando. Fainada, como decía a directora, tuvemos aquí a posibilidad de presentar pois, eh, a posibilidad de un acordo internacional con unha universidade estranxeira. Dixemos de concretalo, de concretalo eh, con determinadas actuacións eh, de algún xeito ordenadas. Non? Eh, bueno, isto nos vai a obligar a acelerar o proceso, porque, bueno, eh a UNESCO, pois, pues, se si está valorando pois pues, ese tipo de acordo, pues, nos vamos a, a a tratar de que isto eh se consolide, ¿no? Creo que é factible, creo que é viable e creo que eh, a, o acordo de vontades das dúas universidades, bueno, está aí e eh, é eh, certo, ¿no? Eh, que a UNESCO pois pues, poda... Eh, dar entrada a este conservatorio, bueno, pois pues, é eh, poñer tamén en valor, como decía antes, a redondela no mapa eh, da cultura, de, de, de intercambio entre, entre povos, e, eh, bueno, de algún xeito, un aval importantísimo para que ese recoñecemento sea válido e a UNESCO. Entón, nós tamén estamos eh, non só ilusionados, sino tamén responsabilizados porque, ao final, isto vai ao Porto e agradezco bueno, a boa disposición tanto de, da concelleira da directora e, e, da representante de, do organismo para que isto pues, se poda consolidar. ¿no?